Ola, eu son Laura e quedan 3 días para poder ir ao concerto de Natos y Word. Que quere dicir isto? Que teño exactamente 3 días para patronar, diseñar e confeccionar o meu propio outfit. Acompañádesme. Primeiro de todo temos que buscar unha idea, algo que encaixe co concerto pero tamén ca nosa forma de ser e de vestir. Para iso utilizaremos un mood board. Ver que me inspira e montar sobre todo o meu caos visual. Buscamos algo cómodo, con actitude, que teña algo especial, que sea pícaro, sexy, nada de parecer que imos disfrazadas, vale? Agora que xa teño unha idea máis ou menos clara, ven a parte complicada, que é pasar a pantalla ao corpo real. A idea é maravillosa, problema que non son millonaria, entonces toca revisar que tipo de telas temos, que prendas podemos reutilizar, poder darlle como unha nova vida. Neste caso é un vestido, pero que esperemos que ao rematar a faena acabe sendo outra prenda totalmente diferente. O que non sei é se mezclar dous tipos de vaqueros para a idea que teño pensado. Ideas moitas, pero tempo cero. Vémonos na parte 2. Chao!